Ola, vos días, estamos con Manuel Hurtado, eh, candidato a Alcaldía de Lugo por compromiso por Galicia, é eh, unha persoa nova tanto eh, en anos como eh, en política, nunca vosted estivera, ante todo vos días, Hola, día, non estivera eh, nunca en política. Non, nunca estivera metido neste fregado, non. Non, a verdade é que esta mira, a miña primeira incursión, si que son unha persoa que lógicamente seguín a política moi de preto toda a miña vida, pero bueno, agora é cando decido dar o paso pola miña cidade. Eh, que máis duro, o atletismo ou a política? Bueno, son cousas diferentes, pero bueno, acostumado aos duros adestramentos e competición de atletismo, a verdade é que levanse mellor estas cousas e sobre todo esta campaña que vamos tan a tope. Sí, por, por certo, fágame un pouco a pique xa de rematar a campaña, quedan dous días, eh, que valoración fai da campaña, como xa está indo a compromiso por Galicia? A verdade é que estamos moi contentos, sobre todo co recibimento que estamos tendo na, na rúa, porque é o traballo no que principalmente centramos todos, xa non estas dúas semanas de campaña, senón todo o traballo que comezamos a facer xa alá na precampaña polo mes de setembro, cando anunciamos a, a nosa candidatura eh, de estar moito na rúa, de estar moito cos veciños, falar con, con moitos colectivos, e o recibimento está sendo moi bo, por eso temos unhas boas expectativas de cara ao próximo domingo. Eh, bueno, dende aquí, é sempre que teño a oportunidade, unha vez máis, agradecer eh, o inxente traballo que está a facer toda a candidatura e toda a agrupación municipal de compromiso por Galicia en Lugo, porque sendo todos eh, xente de traballadores, que temos que compaxinar o noso traballo diario con con esta campaña, con esta precampaña, pois están facendo verdadeiros esforzos que eu dende logo teño que, bueno, non teño palabras para agradecer todos os días o que están facendo pois os membros desta agrupación municipal. Bueno, Alba. vades entrar nun nun concello que, bueno, polo que dicen por aí ten, bueno, pois unhas eivas que como ven, os últimos 4 anos de goberno socialista en Lugo Sí, unha das causas principais pola que eu din este paso cara adiante e asumen esta responsabilidade de presentarme á alcaldía de Lugo é porque non estou nada satisfeito ca cabagaxe de todos estes anos de goberno socialista, é un goberno socialista, uns gobernos socialistas que empezaron ben, eh moi forte con con López Orozco e que fixeron eh pequenas eh, grandes transformacións para a nosa cidade, pero que moi cedo comenzaron a parar ata chegar a parálise total de, que eu considero personalmente, consideramos dende Compromiso por Galicia, a parálise total que chegamos neste último mandato socialista encabezado por Lara Méndez. Quizáis unha persona que aínda non estaba preparada para asumir esa responsabilidade, pero que a bueno, ca dimisión de López Oroz que tocoulle ser alcaldesa, como digo, demostrou a súa incapacidade na xestión dunha cidade como Lugo hai moitas cousas máis, eh, moitas cousas mal, eh, moitos contratos de servizos públicos caducaos, os, o Concello paralizado porque está a funcionar cunha relación de postos de traballo totalmente obsoleta e desfasada que impide que esta cidade teña axilidade e que ten que ter unha cidade con 100.000 habitantes. E, eh, e, eh, bueno, entón consideramos dende compromiso por Galicia que compre mudar o paso e eh, chegar xente con experiencia na xestión e con capacidade pois para aproveitar as xentes oportunidades cunha cidade como Lugo co seu gran patrimonio cultural eh, co, sendo un lugar estratégico no centro de Galicia e eh, tendo, como digo, eh, pois, por exemplo, un río como é un gran río Miño o que hai que sacarlle partido para que sexa fonte de riqueza para a cidade Sí, eh, falando de, de cultura e de... Eh, outro día vosted non pudo asistir ao debate de cultura que, que tivemos aquí co, con outros representantes políticos e falábamos, bueno, da potencialidade que ten o, o, a, o que teñamos os patrimonios da humanidade, que teñamos o camiño primitivo, eh, Que proxectos ten para para esta este apartado cultural turístico que sería o o camiño primitivos, camiño de Santiago? Sí, a verdade, non puiden asistir a ese debate, gostaríame moito, pero xa, xa. Como, como falamos que as obrigas laborais pois non permiten estar en todos os sitios en campaña, entón xa me disculpe sí, en privado disculpame sí, discúlpame sí. aquí á audiencia en, en público, problema. pero en, en materia de cultura penso que temos eh po, pois un potente programa electoral en materia cultural porque nós consideramos efectivamente que non só a cidade como cidade ten un inxente patrimonio cultural que hai que explotar, transmitir e comunicar moito máis, senón que tamén Temos xente xoven e non tan xoven con unhas capacidades excepcionais, pero o que estamos a facer a ver é como en todos os ámbitos, tamén no empresarial, en distintos ámbitos laborais, é que os nosos xóvenes se queren ter oportunidades de desenvolvemento, tamén no ámbito cultural, pois teñen que emigrar, entón os nosos xóvenes están emigrando de Lugo. Isto é o que queremos revertir facendo unha política cultural que lles dé a oportunidade de expresarse, de ter pois espazos onde poder eh sacar a relucir as súas capacidades. Nós, en materia cultural, eh, terem, temos eh, diversas eh, vías de actuación. Está claro que o que se está facendo ahora mesmo, que a subvención, eh, as subvencións municipais a asociacións culturais tamén, e hai que seguir apoiando estas subvencións culturais a asociacións eh, de lugo, pero hai que dar un paso máis, hai que ofrecer espazos de difusión e que, e para que a cultura chegue a todos os cidadáns de Lugo. Noso que propoñemos no noso programa electoral é sacar a cultura á rúa, ofrecer espazos na rúa nun calendario desestacionalizado de eventos para que a xente teña acceso á cultura simplemente, pois, o sair a pasear polas rúas de Lugo, que non teñen que ver, que vir a un sitio específico como este, que é maravilloso para a difusión da cultura, senón que o seu primeiro acceso á cultura, tamén para os máis novos, pois, sexa simplemente, como digo, por sair a pasear polas rúas, atopen espazos no que se está difundindo cultura, e donde os artistas e a xente que quere divulgar cultura en Lugo, pois, o poda atopar. Eso por unha banda, e por outra banda, tamén en materia tocando o turismo, temos un plan de posta en valor do do patrimonio cultural. Isto é de verdade apostar pola muralla como o emblema de Lugo apostar polo camiño primitivo no seu paso pola cidade que está totalmente esquecido non como outras rúas que, por exemplo, onte sacábamos nas nosas redes unha das medidas que figuran neste plan que era a sinxera medida de colocar luces LED no paso do camiño pola cidade que está en casi todas as cidades polas que pasa o camiño ti o tes claramente sinalizado pues, con unhas luceciñas ou de outro xeito nos uh -huh. propoñemos as luces LED e tamén a Catedral de Santa María, que é outro unha catedral do medievo que, que hai que, comunicar porque non ten nada que envexar a outras catedrales que están en todas as guías turísticas en, en boga de todo o territorio español, como son a de Burgos ou de León, que están moito máis eh, coidadas e comunicadas que a nosa de Santa María. Sí, pois, pues, bueno, xa de unhas pinceladas en tono cultural, pero a nivel máis xeral, que modelo de cidade plantexa compromiso por Galicia? nos, o noso modelo de, de cidade tamén está penso que bastante ben definido no noso programa electoral, nos apostamos por unha cidade aberta, amable, segura e correspetuosa. Que quere dicir unha cidade amable? Unha cidade amable quere dicir que ten que ser, eh, pois, digamos, cómodo vivir nela e pasear polas súas rúas. Nos estamos a vivir con, con nunha cidade na que moitas rúas eh, é difícil eh, ata pasear sen, non, sen encontrarte algún obstáculo polo medio ou porque eh, rúas reviradas, beiras rúas moi estreitas nos apostamos por dar pro, eh, protagonismo ao peón progresivamente, lóxicamente eh, ir retirando o tráfico do centro como fan a maioría de grandes cidades no mundo enteiro non temos que ser Eh, aquí especiais e eh, eh, pecharnos eh, no centro entonces vamos a ir proponendo un plan de beira rúas máis amplas retirando o protagonismo ao o vehículo privado e dándollo o, peón, tamén neste Neste sentido, propoñemos catro grandes aparcadoiros nos catro eixes das cidades, norte, sur, este e oeste, para eso, ir retirando prazas de aparcamento, ampliando beiras rúas, facendo unha cidade máis cómoda, máis amable unha cidade aberta. Que quere dicir unha cidade aberta? Que a través, sobre todo, da promoción turística vai a ser unha, unha, unha cidade que reciba visitantes e non só visitantes turísticos, senón que ofrece oportunidades laborais, eh de de estudos a xente para recibir unha cidade aberta que reciba a xente, non que que deixe emigrar os seus xóvenes. Unha cidade segura, que quere decir que nestes últimos tempos de goberno de Lara la non só se reduciron os funcionarios do concello, senón tamén en materia de emerxencias houve unha gran reducción de efectivos ata chegar a ter verdadeiros problemas para atender dúas emerxencias a vez na cidade. Queremos eh, a total, en primeiro lugar, a total reposición de prazas de xubilación tanto en bombeiros como en policías e a partir de aí traballar por incrementar as plantillas ata chegar as recomendacións da Unión Europea en materia de emerxencias. Eso é unha cidade segura. É unha cidade ecorrespetuosa porque non o que propoñemos, por exemplo, é, no Servicio Público de Transporte, pois adaptar os autobuses e a nova licitación de transporte público en Lugo vai ir, se o compromiso chega ao goberno, eh, que, con un requisito que sexa que os buses urbanos sexan ecolóxicos. Eh, Compromiso por Galicia presentas en, en moitos concellos da provincia nomeadamente na zona do Partido Judicial de Lugo plantexanse que puderan entrar con un deputado provincial? Sí, eh, ese é un obxectivo do partido xa estuvieron estivemos preto nas últimas eleccións aínda non formaba eu parte do partido entón vai depender moito de eso de que a xente, sobre todo aquí como comenta Seloi pois nos deu o seu apoio na cidade e no partido judicial de Lugo eh, eu teño que decir que eu estou moi centrado na agrupación municipal de Lugo non estou tanto posto na vida provincial. política do, do partido eh, a nivel nacional pero pero si sí ese é o obxectivo. Eh, bueno, claro. Eh a pregunta seguinte era eh no caso de de acabar ese deputado eh que opcións apoyarían? Poderían apoyar tanto as dúas posibilidades que hai, que é Partido Socialista, e Partido Popular, eh inclínanse por unha opción ou polo que máis interese a Lugo. Eh, falando do Concello de Lugo, eh, nos sempre dixemos en, en diversos medios, nos somos un partido que nos definimos socialdemócrata, quer decir que estamos máis pola parte ideolóxica do socialismo, lóxicamente, pero a nivel de cidade, eu sempre dixen que non nos podemos pechar a ninguna boa medida. Nos o que vemos tamén nestes últimos 4 anos de goberno aquí na cidade de Lugo, Eh, por, por unha banda, o que comentei antes, un goberno socialista que amosou a súa incapacidade de xestión nunha cidade como Lugo, pero tamén vemos unha oposición moi destructiva e nada constructiva. Estou falando nomeadamente de Lugo Novo e BNG, que tiñan que ser os teóricos socios de goberno eh, do Partido Socialista e que non foron capaces de chegar a ningún acordo bon para esta cidade, para que esta cidade se desenvolva e chegue as súas oportunidades de crecemento polo tanto, tamén, polo outro lado, o PP e Ciudadanos con unha posición totalmente destructiva e nada constructiva. Nos, o que pretendemos ser, dende compromiso por Galicia, se chegamos ao Concello de Lugo, é ser a ponte que una eh, diversos partidos no Concello de Lugo e que sexa de verdade eh, capaz de chegar a acordos para progreso e desenvolvemento desta cidade. De das súas palabras que deberán ter entrado tanto o BNG como o Lugo Novo no Goberno Municipal? Por responsabilidade, por suposto que si. Sí. O sea, non pode, non se pode eh, permitir eh, eh, a a dunha alcaldesa e despois facer oposición. Eso a min pareceme unha irresponsabilidade total. Aquí estamos para gobernar e para ofrecer oportunidades aos nosos veciños. Entón se se queres estar hai que estar e hai que asumir responsabilidades. Non se pode eh, investir unha alcaldesa e despois facerlle oposición. E que eso, pa, para min, desde o meu punto de vista de cidadán, non ten ningún sentido. Eh, eh, bueno, pero o bloque parece ser que non lle a ir moi mal esa esa Sí, claro. Occión. A min, eu non digo que lle vaya fenomenal políticamente, lle pode ir, pero a cidade de Lugo folle moi mal. Entón, eu xa digo, eu por responsabilidade penso que hai que entrar no goberno. O sea, hai que mollarse. Que aquí hai xente que non se molla ni que cando chove. <laughs> Alba. Bueno, falaba antes no relativo á política municipal dos bombeiros da policía local, está claro que un das, unha das grandes eivas do goberno actual é eh, o conflicto de persoal. Non sei que solución teñen de cara a entrar no goberno. Mira, o principal problema deste goberno é como tantos outros. Aquí eh, hai dous partidos, o Partido Socialista e o Partido Popular, que o único que lles interesa é manter a súa cuota de poder. Quere dicir que a hora de tomar decisións importantes por esta, esta, esta cidade, pois non son capaces de facelo porque teñen medo a perder o que alguén se moleste e que e perder cuota de poder. Aquí hai que tomar decisións. E, lóxicamente, hai decisións importantes que nun momento dado poden ser discutidas, pero que hai que mirar máis a longo prazo. Entón, o que pasou eh, co, cos traballadores do Concello é que por non querer molestar a ninguén, pois non se está facendo nada. E o Concello de Lugo hoxendía está a traballar con unha relación de postos de traballo, de traballador, de traballo perdón, do Concello totalmente obsoleta e desfasada que non responde ás necesidades da cidade nin aos seus veciños e veciñas. O que hai que facer a partir do 27 de maio é afrontar a cuestión de personal de fronte, facer unha relación de postos de traballo actualizada e que sexa capaz de dar solucións ás necesidades dunha cidade como Lugo de 100.000 habitantes e de 2019, non de, dos, de principios dos anos 2000. Outro problema que tivo, o principal que tivo este, esta corporación municipal, é que foron incapaces de repoñer as prazas de xubilacións en postos de emerxencia. Eso hai que repoñelo, porque senón unha cidade non pode estar dependendo de que non pase nada. Se pasa oxe algo lugo grave, non temos as, as emerxencias preparadas para dar solución. Eso é gravísimo non se pode permitir. Entón, nós o que faremos a partir do 27 de, de maio, o próximo lunes, entramos no Concello, é comenzar a traballar por a, eh, fa, eh, actualizar a relación de postos de traballo e que o, come, o, o Concello poida funcionar correctamente. Ben, eh, chegamos xa ao, ao remate. Eh, se si resaltar unha cousa que deixamos sempre dous ou tres minutos aos candidatos, algunha cousa sobranceira do programa que nos non preguntado, pois pues pode decirlo ahora. Bueno, eu penso que tocamos todos os puntos fundamentais eh, do programa. Tampouco quería afondar aquí nestes tres minutos moito máis sobre el, que creo agora recordar que tocamos todos os puntos de programa, é o que si, xa aproveitando que estamos nos últimos días de campaña, o que vou aproveitar é para pedirlle pois aos espectadores desta desta emisión o voto para Compromiso por Galicia, que pensamos, eu penso que que é o voto útil para que a cidade de Lugo poida chegar ás súas oportunidades de desenvolvemento, pode aproveitar as xirentes capacidades que teñen as súas xentes e como digo, pois reactivar un concello e unha corporación municipal que está moi, eh, digamos, acostumada a non facer nada. Tanto polo lado do goberno como polo lado da oposición non son capaces de chegar a acordos máis que para poñerse os seus soldos e os dos seus asesores, para eso sí que se puxeron todos de acordo. Entón, pois, o voto, do, como digo, para Compromiso por Galicia representará o voto útil para a cidade de Lugo para rematar con estes anos de parálise na nosa cidade. Moi ben, pois moitas gracias a Manuel Hurtado, candidato de Compromiso por Galicia Alcaldía de Lugo. E eh, moita sorte o día 26. Moitas gracias por darme esta oportunidade. Gracias. gracias. Ata unha nova conversa con outro persueiro eh, da política lucense. Moitas grazas e eh, deica sempre.